36.057 euros o ano é o salario que, segundo o portal de transparencia da Deputación de Pontevedra, cobraría José Manuel Aspérez, concelleiro de Meaño Independente, como membro do gabinete do presidente provincial. Situación que foi denunciada hoxe polos alcaldes socialistas da comarca do Salnés. Na páxina de transparencia da Diputación de Pontevedra, desde fai uns días, está publicado que este señor foi contratado como administrativo do gabinete da presidencia. O sea, este é algo surrealista. O sea, tes como alguén de confianza, alguén que é rival teu en Meaño. Entendo que tamén algo debería decir ao respecto ao alcalde de Meaño, non? Para explicar esta contratación, os alcaldes socialistas remóntanse a algo máis dun ano atrás. Creen que o pago do Partido Popular a Aspérez por devolverlles a presidencia da Mancomunidade do Salnés co seu voto na moción de censura. Pero que está claro que se fixo para pagar un favor, aquel favor de levantar a man aquel mes de xaneiro do ano 2024 naquela moción de censura. Xa sabemos que aquel voto non iba a ser gratis, xa o sabíamos naquel momento. Tratouse primeiro por parte do presidente da Mancomunidade de poñerlle un soldo na Mancomunidade a través dunha subvención inventada. Houve aquel pleno da vergoña, coa incomparecencia de varios concelleiros de Meaño, e logo sabíamos que isto non ia quedar así, porque ese señor non cambiou de blanco a negro en poucos meses gratis. E agora xa sabíamos que non, que a parte de outros negocios tiña un puesto, e ese puesto de 36.057 euros. Agora piden explicacións a Luís López, presidente da Deputación e líder do Partido Popular da provincia de Pontevedra. Acúsano de utilizar a administración en beneficio do seu partido. Tamén queren que se pronuncien o PP do Salnés e o presidente da Mancomunidade, David Castro. Eles tamén son conscientes, son conocedores e foron cómplices de pagarlle a esa persoa, a ese tránsfuga. Por eso, agardamos que nos vindeiros días se nos dé unha explicación, se nos explique por que agora, se nos explique cales son as funcións desta persoa na Diputación, que é o que fai, cal é o seu horario laboral, onde está ubicado o seu despacho, a súa mesa, o seu ordenador, e que as funcións que cumple dentro do seu gabinete. Esperamos que nos próximos días se nos dé unha explicación. Segundo os socialistas, a contratación de Aspérez é un exemplo das prácticas caciquís e de compra de favores que realizan os populares cando acceden ao poder.